7 celebraremos en Ourense un fito na historia do deporte en Galicia e na historia do atletismo en particular, a inauguración da pista cuberta dentro do recinto feiral de Ourense, un espacio único de referencia onde convivirán o ámbito deportivo e o ámbito feiral compatibilizando os usos adecuadamente. Que mellor xeito de facer esta inauguración que mediante a organización dunha competición de atletismo, xa que somos atletas, somos deportistas e a sociedade en xeral os destinatarios e os beneficiarios desta infraestructura deportiva de gran calibre. O trofeo inaugural Pista Cuberta de Ourense, que se disputará durante todo o día en sesión de mañá e tarde, marca unha nova época no atletismo galego, unha época na que todos e todas as atletas poderán ter a súa disposición unha pista que conta con a tecnoloxía máis avanzada, que lles dará un plus de motivación, que será un referente a nivel nacional e un reclamo para que os mellores deportistas queiran vir competir